María José. Bo día, Belén. A nosa universidade é unha estrutura moi complexa, onde conviven moitos estudantes, persoal de administración e servicios, persoal docente e investigador, unha morea de xente que precisa ter unhas normas claras e un xeito de actuación moi contundente e moi claro. E por eso é tan importante o papel da Secretaría Xeral, porque todos temos que saber encaixarnos nese marco normativo, nesas leis. Nos últimos tempos, sobre todo, cambiaron moitas leis, entre outras a LOSU, a Lei Orgánica do Sistema Universitario, e iso dá lugar a que teñamos que adaptar toda a normativa que temos na universidade á nova lei. De feito, por exemplo, un dos cambios é que agora a duración dun mandato dun reitor ou reitora, en lugar de 4 anos, xa son 6 anos. E igual que eso, vamos ter que aplicar a moitas outras facetas ou outras normativas que temos actualmente en vigor. En relación con eso, me gustaría falar un pouco tamén da convivencia, da normativa de convivencia, porque os espazos da universidade son espazos onde convivimos todas esas persoas que mencionaba anteriormente e, polo tanto, tamén necesitamos un respeto e un diálogo entre as persoas e que evitar conflictos e que todo eso poida encaixar dentro desa regulación normativa que mencionábamos antes. En ese sentido, me gustaría saber un pouco a túa opinión sobre esa normativa de convivencia e que nos expliques un pouquiño en que consiste. Pois a verdade é que antes de que chegara a LOSU chegou a Lei de Convivencia Universitaria. E na Universidade de Vigo, a verdade é que adoptamos enseguida, esta lei era do ano 22, e no 23, en abril, decidimos aprobar esa normativa de convivencia, pero coas achegas de xente de moitos colectivos, de todos os colectivos que estás a decir. Por qué? Porque precisamente coa participación das persoas que conforman a comunidade universitaria era o máis acaído para chegar a unha normativa de convivencia que permitira a conciliación. É unha maneira, como sempre facemos as cousas, con diálogo e con unha participación de todos os colectivos. Exacto. É un xeito no que tamén queremos traballar no futuro. Por suposto, o respecto a todos os que conforman a comunidade universitaria. Chegamos a un texto consolidado entre todos, consolidado foi despois, pero acordado entre todos, foi aprobado en Consello de Goberno por unanimidade. Non hubo ningunha persoa que estivera en contra. Esta normativa de convivencia abrangue todos os aspectos que, como ti ben decías, que temos que ter, porque sempre a xente pensa somente no aspecto disciplinario, pero se non hai conciliación, se non hai mediación, se non hai respecto, se non hai confidencialidade, non somos quen de chegar no conxunto da Universidade de Vigo a convivir como temos que estar entre todos. Nós, dende a Universidade de Vigo, creo que o fixemos. No conxunto é unha maneira de promover o benestar das persoas, que é o que precisamente busca esa normativa de convivencia e que todos nos sintamos a gusto convivindo na nosa segunda casa, que é a universidade. Por suposto, é verdade que ten unha actividade de mediación, por exemplo, a persoa que estea na valedoría, pero tamén é certo que estas normativas e incluso o regulamento que temos de réxime disciplinario do estudantado prevé, seguindo esa Lei de Convivencia Universitaria Estatal e a nosa normativa de convivencia, que todas as persoas, e incluso os estudantes tamén que teñen o seu regulamento, podan ter unha vía de mediación, de chegar a acordos entre todas as persoas que poden ter un desacordo nun momento determinado. E que, como perseguimos na universidade, consigamos que prevaleza o diálogo, o respecto, chegar sempre a acordos en posición de equilibrio entre as partes e de entendemento, claro que sí. Pois moi ben. E mira, mencionaba anteriormente o cambio da LOSU, Eso que nos vai a supoñer, porque decía que temos que cambiar moitas normativas, empezamos xa, temos algún traballo feito, como podemos avanzar nese sentido, que nos obriga ese cambio da lei, Nós somos unha universidade pública e, como tal, nos afecta a LOSU, creo que, na maioría deses 100 artigos que ten. Os últimos os adica a universidade privada, pero nós temos claro ese compromiso co público. E, como tal, o que queremos coa Comisión de Estatutos, que está participando moitísima xente de todos estes colectivos que estábamos a decir, o PTSAS, o PDI, o novo sector que quereríamos ter, o persoal de investigación e o persoal de apoio á investigación, como non, evidentemente, os estudantes, queremos uns estatutos que abrangan
todo o que significa Universidade de Vigo. E a verdade é que imos polos creo que 36 artigos, Bueno, aínda non rematamos este traballo ímprobo desa comisión, que creo que ainda imos ter como mínimo unha ou dúas comisións máis antes de achegar ao claustro, pois todos os pedimentos, as achegas, a conformidade que temos. É verdade que non en todos os artigos foron aprobados polos membros, polas persoas que conforman a comisión na súa totalidade, sino que incluso se había 5 votos de algún dos membros da comisión con respecto a outra particularidade, aceitouse. Eu creo que isto é un aspecto que resalta aínda máis a convivencia que temos moi boa entre as persoas que e o conforman a respeto entre universidade. as persoas, non? Que permite que haxa eses acordos, non? Sí, por Moitas veces. suposto. Seguimos al uso, pero concretamos máis aspectos. Bueno, tamén a lei da ciencia nos levou un pouco a cambiar incluso o marco, non? Dos contratos que estamos a facer e sobre todo do persoal investigador e o persoal de apoio á investigación que mencionabas agora mesmo, non? Eu teño que decir que o de Ciencia Aberta o coñecín coa vicerreitora, que eres ti, de investigación, e creo que é un aspecto que despois do que ti xa promovías, chegou coa LOSU, a ciencia aberta, a ciencia cidadá, e toda esa conciencia a ciencia a temos reflectida nese, digamos, anteproxecto de estatutos. Eu Si, creo eu que me vai ser refería moi un pouco positivo. máis ao tema do convenio colectivo que estamos a negociar para que esas persoas tamén teñan bueno, os seus dereitos, non? Deberes e dereitos, non? Pero Vanos ter sobre todo respetar eses dereitos que teñan a súa representación e que de algún xeito pois poidan ser un colectivo máis representado no conxunto da universidade, non? Sí, por suposto. Os estatutos, digamos que na pirámide xerárquica xurídica sería o que máis nos afecta a todos nós, e o feito de que estea recollidos este novo colectivo, bueno, os PEI e PAI, como se lles vai chamar, e que estean recollidos tamén nese convenio colectivo, vailles dar unha proxección como colectivo e tamén individual moi boa Que en ahora tema mesmo de dereitos. están incluídos dentro dese PDIB, non? Que Sí, por estamos un suposto. pouco Eu para... sempre falo de dereitos, pero tamén de deberes, se me permitides. Sí, Todos claro. temos dereitos, pero acompañados desas obrigas que temos que ter no conxunto da Universidade de Vigo. Creo que estamos traballando moi ben nese conxunto. E tamén que traballamos sempre de xeito transversal. Eso é moi bo. Eu creo que vai ser un paso moi importante no conxunto da Universidade de Vigo conseguir acadar ese acordo, non? Ese convenio colectivo que normalmente facemos sempre nas mesas sindicais, que son os nosos representantes, e é aí onde chegamos a acordos, non? Unha vez que facemos ese traballo conxunto entre todos os colectivos, e a idea é continuar nesa senda, non? Concordo totalmente. Bueno, un último aspecto que quería tratar contigo era o tema da gobernanza, non? Falabas antes do Consello de Goberno, que é ese último órgano, non? No que aprobamos moitas desas normas ou desas leis, non? Nas que convivimos na universidade, pero hai outros moitos órganos por debaixo, non? Que tamén se contemplan os consellos de campus. En ese sentido, pois, por exemplo, temos un consello de campus en Pontevedra, un consello de campus en Ourense, Que pero funciona moi que ben. funciona moi ben, pero ata agora nunca houbo un consello de campus de Vigo, e nós pensamos que sería imprescindible poñer ese consello de campus de Vigo para conseguir esa maior conexión dentro do campus, sobre todo porque tamén é un campus que está moito máis afastado da cidade, non? No caso do campus de Pontevedra, pois todas as facultades están pois casi moi xuntiñas, a Gasa de Belas Artes, non? Pero están todas moi preto unhas de outras e permite máis aglutinar, non? Pero no caso do campus de Vigo estamos máis dispersos, non? Entón creo que é moi necesario que hai algunhas outras estruturas que deberíamos potenciar aí nese sentido, non? Cal sería un pouco ese papel que a Secretaría Xeral ten no ámbito da gobernanza e de respetar esa estrutura do claustro, de todos esos aspectos, non? Queremos avanzar na digitalización e na armonización de toda a normativa que temos e o imos facer, pero tamén temos que, digamos, modificar casi de xeito sustancial algunhas das normas que temos, porque como consecuencia da LOSU, pero que é moi nova, que dende o ano 93, timos que ir acompañando as súas 2023. trayectorias, sí, 2023, e que entón nos obriga a tomar conciencia do que temos que cambiar. Claro, isto facemos rotatorio, pero onde se adoitan a maior parte das
das decisións, se me permitides, deste xeito colexiado e que teñen impacto na normativa, falo, non falo dese xeito non asambleario, pero a participación máxima que o órgano como é o claustro, que si é rotatorio, o Consello de Goberno se celebra en Vigo. Pero bueno, grazas ao campus remoto temos a posibilidade de que calqueira se conecte, non Por facemos suposto desplazar a que xente. o E a claustro xente pode presencial, por participar. eso é rotatorio, e o Consello de Goberno é de xeito online e presencial. Un Consello de Campus en Vigo, para min, é imprescindible. Precisamente para aunar, eu creo que podemos albiscar na xente a intención que ten desa participación, que pode ser moi boa para hacer un Consello de Campus en Vigo, para unificar. Nós temos tamén o Campus Cidade, non? Entón, Exactamente, temos 4 teríamos que ser quen de conseguir ese Consello de Campus Vigo que fora representativo de todos os intereses que temos en Vigo. Eu creo que é unha boísima idea que temos que facer. Sí, sen dúbida, sí. E tamén habería que pensar un pouco en que tiñamos un pouco todas as normativas xuntas nun punto, non? Porque agora a veces é un pouco difícil, non? Dices, pois onde está a normativa de convivencia? Tes que buscar en Google e a veces é complexo, non? Como poderíamos ordenar eso? Porque algún dos aspectos é que precisamos mellorar a comunicación interna tamén, e xuntando un pouco todo eso nalgún mecanismo. Queremos facer o seguinte: cando, por exemplo, afeite sobre todo a estudantes, independentemente de que despois afeite a outros colectivos, pois meter todo regulamento de réxime xurídico, pero regulamento de réxime disciplinario, perdón, pero tamén todo o que lles afecta, a normativa de convivencia, todo o que meter todo por eses sectores, pero despois, transversalmente, evidentemente, hai moitas que afectan a todos os colectivos, pero sí que é certo que temos que facer un esforzo para achegar e, sobre todo, simplificar todo ese tipo de normativas que podan estar a disposición de toda a xente. E tamén temos que pedir estas axudas, temos que facer unha instrucción, pois toda a normativa que poden ter a disposición para as persoas que teñan que participar nestes procesos. É moi acaído todo isto, é verdade. Basicamente o que buscamos é unha mellora continua, e esa mellora continua ten que ver coa calidade, pero coa calidade en toda a súa extensión, non? Calidade nos servizos, calidade na investigación, calidade na docencia. Vai ser unha das túas responsabilidades, polo tanto, non? A verdade é que eu creo que é un cometido moi relevante, e a verdade é que o digo moi seria, porque a calidade é o tronco de como nos representamos frente á sociedade e frente ao resto das universidades e frente ao mundo, en definitiva. Queremos seguir precisamente esa estela no que se refire a calidade transversal na investigación, no profesorado, nas titulacións, nas acreditacións, no selo HR que tamén se leva na túa vicerreitoría. En fin, queremos aprender e dar formación e aprendizaxe en todos os sistemas de calidade e, sobre todo, o que piden todos os colectivos, simplificar os procesos de calidade para que a xente poida acudir a estes procesos e incluso a calidade dos centros e que non teñan que cubrir tantos e tantos papéis. Reducir sobre todo as tarefas administrativas e reducir a burocracia será un dos obxectivos tamén para esa mellora continua e para esa mellora de calidade que pretendemos e que promovemos, non? Pero estamos convencidos de que é algo que é moito traballo, pero o traballo se ten que facer. Bueno, e en definitiva, pois resaltar finalmente a importancia de ter esas normas e esa seguridade xurídica en cada unha das actuacións que levamos a cabo na universidade e que permite garantir eses dereitos para todos, esa convivencia e para todo ese persoal que convive na Universidade de Vigo. Estou totalmente de acordo. A Universidade de Vigo ten clara a súa misión, a súa visión e os seus valores, que é o que ven sempre, non, en todas as normativas como comezo, no plan estratégico, en todas as vías que temos. Eu creo que o imos facer con toda a ilusión, coa perspectiva que dan 6 anos. Tamén co medo de decir temos que cumprir e temos que facer todo o que estamos ofrecendo
pero non é unha promesa, é un compromiso de que imos traballar pola nosa universidade, que o noso obxectivo cos 3 campus, Vigo, Ourense e Pontevedra. Sí, facer un equilibrio entre campus, que haxa unha igualdade entre campus, porque a igualdade tamén é un dos nosos eixos do programa, e ademais pois, manter ese respeto, non, por todas as persoas que decíamos ao principio. E nada máis, moitísimas grazas polas túas achegas. Moitas grazas a ti, Belén.